mi papá se salvó de milagro. O sea, la única explicación que damos a que mi papá se haya salvado es un milagro. Mi papá vivía en una planta quinta y el edificio se desplomó y quedaron de 8 plantas, solo 2 plantas. Así relata Cristal, esta muller venezolana da Guaira que vive en Ourense, como se salvou o seu pai. Mentres en Marín séguense noticias deste matrimonio e os seus fillos que levan varios anos vivindo neste concello. Están desaparecidos, marcharon de vacacións para darlle unha sorpresa á súa familia. Eles estaban na zona cero dos terremotos na Guaira. Saudos, que tal? Boas tardes. Mentres continúa o caos en Venezuela e segue subindo en cifra de falecidos, no cuarto día de emerxencia no país xa son 920 os mortos e hai máis de 3.300 feridos. A cifra de desaparecidos non está registrada. Xa están chegando as primeiras axudas ao país, entre eles equipos de rescate que seguen buscando sobreviventes entre os cascallos. Lo que me decía, mamá, sácame de aquí, no queremos morir aquí. Fue horrible, muchísima gente muerta, muchos familiares desaparecidos, por lo menos mi casa la perdí. Demasiados fallecidos en La Guaira, que no han sido contabilizados. Obviamente hay muchos que están dentro de los escombros. Aplausos para Pedro Sánchez no Comité Federal, a reunión máis importante do PSOE dende que estalou o caso que afecta os exsecretarios de organización José Luis Ábalos e Santos Cerdán. A única voz claramente discrepante foi Emiliano García Paje, que volveu reclamar autocrítica e pediu adianto electoral. Sánchez volveu pechar a porta a esta posibilidade. La pregunta no es si debemos continuar o no. La pregunta es cómo no vamos a continuar. E a natalidade comeza a cambiar a curva en Galicia. Revertiuse a tendencia a baixa e por primeira vez en 17 anos o 2025 rexistrou un aumento no número de nacementos na nosa comunidade. Logo vemos os datos polo miúdo. Mira, ya las acabo de aprovechar que compré ropa para mí, para mi padre y para mi hijo. Por mí voto aquí todo o día, entre roupa, calzado, joyas, de todo. Eles xa mercaron, pero serán moitos os que aproveiten esta primeira fin de semana das rebaixas de verán para buscar a súa prenda desexada. Unhas rebaixas que este ano adiantáronse, os descontos xa chegan ao 50%. E onte soubemos por fin quen é a gañadora dun dos certames máis seguidos por todos os galegos e ata fora das nosas fronteiras. Miss Vaca 2026 proclamou vencedora a Paloma. Se queren saber dende onde viña esta candidata e non puderon seguir onde lugar, neste telexornal recordamos o momento da victoria. Comezamos coa mirada posta en Venezuela. Os dous grandes terremotos seguidos deixan por agora 920 víctimas mortais e centos de desaparecidos sen contabilizar. Entre eles están os 4 membros dunha familia de Marín, da que aínda non se sabe nada. Demetrio Morenza. Sí, de momento seguimos sen noticias desa familia daqui de Marín que aproveitou precisamente as vacacións dos fillos pequenos para realizar esa viaxe e visitar aos seus familiares en Venezuela. Mala sorte quixo que estiveran precisamente na Guaira no momento que se producían eses tremores devastadores. Aquí no Concello mantense para o próximo luns ás 12 da mañá ese minuto de silencio en solidaridade con todos os venezolanos e con todas as familias que estén a pasar esta traxedia e tamén veciños e veciñas daqui de Marín agardan recibir boas noticias, noticias que cada vez tardan máis en chegar. Son Adela Taberneiro, o seu home Josvani e os seus 2 fillos. Era o día que saían en avión para pasar as súas vacacións en Venezuela, de onde son orixinarios. Viven en Marín dende hai anos. Chegaron o luns a Venezuela e estaban na zona cero dos terremotos, na Guaira. Non temos máis noticias dos 4 membros da familia que están xustamente na zona máis afectada. Nos, desde o primeiro momento, tratamos de poñernos a disposición da súa familia aquí en Marín e tratar de transmitir, tanto a través da Xunta de Galicia como da subdelegación do Goberno, aos organismos oficiais, ao Consulado de España en Caracas, toda a información respecto destes veciños que están aquí empadronados en Marín. Aquí xa leva bastante tempo aquí, despois, bueno, o home traballaba aquí no puerto, como eran bastante conocidos, eran unha xente que se movía moito por aquí por Marín, era unha xente bastante conocida,
E os rapaciños, xa che digo, estaban aquí no colegio este de aquí, entonces, aparte deles, foi o fundador da escola de hockey e todo iso, pois, hombre, digamos que se movían por Marín e tiña moita relación aquí en Marín. Os veciños de Marín viven momentos de moita angustia. Están moi pendentes de ter algunha información. Son unha familia moi activa e traballadora. Fundaron un equipo de hockey sobre herba no colexio. A nai é a presidenta do equipo e mesmo competir a nivel internacional nos Xogos Panamericanos. Sí, claro, no se tienen noticias y claro, los vecinos y demás estamos preocupados por la situación de la gente. Y pues nada, esperando que sean unas buenas noticias, que se les encuentre por lo menos con vida. Desde o Colexio Inmaculada amosan a súa consternación porque os dous nenos están escolarizados neste colexio. Estiveron o venres 19 de xuño na festa de fin de curso e o 20 marcharon a Venezuela nunha viaxe de 40 días coa que pretendían darlle unha sorpresa aos seus familiares. Con tristeza y consternación y esperemos, como dice todos, que se encuentren con vida ellos y... Pues moita pena, ojalá pues que aparezcan ben. Es muy duro, porque me pongo en el lugar de los familiares, entonces es tremendo, la situación esta es muy dura. O Concello de Marín convocou para o próximo luns un minuto de silencio ás 12 da mañá como mostro de apoio ao pobo venezolano. Mi papá se salvó de milagro, o sea, la única explicación que damos a que mi papá se haya salvado es un milagro. Mi papá vivía en una planta quinta y el edificio se desplomó y quedaron de 8 plantas, solo 2 plantas. Escoitaban a testemunha de Cristal. Ela é venezolana da Guaira, unha das zonas máis afectadas polos terremotos. Vive en Ourense dende 2015 e estaba falando co seu pai xusto no momento en que comezaron eses temblores. Salvouse de milagre. Como a ela, son milleiros os venezolanos que seguen as noticias dende Galicia, preocupados polos seus familiares e tamén polos seus amigos. Cristina do Río. A Federación Galega de Venezolanos calcula que no noso país a comunidade ascende ás 50.000 personas, incluindo os emigrantes galegos retornados. Todos eles están estes días moi pendentes das últimas noticias dos seus teléfonos móviles porque teñen familiares, amigos naquel país, están pendentes da súa situación. Aquí na oficina itinerante que se trasladou hoxe a Carballiño foron moitos os que se achegaron tamén para ver como poden enviar axuda a aquel país. Cando a terra tremeu en Venezuela, Cristal estaba falando por videochamada co seu pai, residente na Guaira. Y estamos haciendo videollamadas con él, conversando, y él de repente grita durísimo, está temblando, pero se le vio como un miedo en el tono de voz y en la mirada. Grita eso, él corre y en ese momento se cae la conexión de la videollamada. Tardaron horas en saber que saíra con vida. Mi familia está bien, pero tengo amigos que no han podido sobrevivir, que se han ido familias enteras, o sea, con sus hijos. Así era o edificio 8 andares que quedaron reducidos á metade. O quinto piso no que vivía o seu pai quedou á altura da rúa. Él nos cuenta que apenas sintió el temblor, él salió corriendo a la cocina y ve que se viene la cocina como para adelante, que se iba a caer. Yo le pregunto, papá, ¿y pudiste abrir la puerta rápido? ¿Cómo hiciste? Y me dice, cuando yo iba a salir, ya no había puerta, o muero aquí aplastado o me lanzo. Claro, en su mente él está en un quinto piso, pero cuando él ya llega al nivel de que va a lanzar, ya su piso está al nivel de la calle. Como a ela, moitos venezolanos residentes en Galicia seguen con preocupación as noticias que van chegando. La gente llorando, porque bueno, a veces la impotencia de vivir aquí y no poder ayudar, pero creo que sí podemos ayudar todos. A Federación Galega de Venezolanos xa se está mobilizando para enviar axuda ao máis urxente material sanitario. No primeiro momento que atender os feridos fan falla un tipo de medicamentos e xa cando vaya evolucionando a traxedia xa te seguro que fan falta outro tipo de medicamentos. Entón estamos así entablando estas conversacións co xente profesionais. Estánse reunindo co Colexio de Farmacéuticos con empresas locais e ONGs para coordinar o proceso de recollida e envío de material. Venezuela esperta hoxe enfrontándose ao seu cuarto día dende que ocorreron os tremores. Nestas imaxes satelitais vese perfectamente o cambio radical en dúas zonas do estado da Guaira. Ollo, aquí temos Praia Grande. As infraestructuras están moi danadas e onde antes había rañaceos, hoxe tan só queda entullo. É unha imaxe semellante tamén no barrio de Puerto Viejo, unha zona turística onde varios hotéis quedan agora reducidos
completamente a cascallos. Así está sendo agora mesmo, horas moi complicadas con 920 víctimas e máis de 3.000 feridos os rescates en Venezuela. Os equipos de rescate seguen a traballar arreo en Venezuela a pouco de que se cumpran as primeiras 72 horas tras os terremotos, momento onde a esperanza de topar a xente con vida baixa drásticamente. Vamos a hacer todo lo necesario, llamado y escucha, cámara térmica, drones, perros. Nas últimas horas foron atopando a xente con vida, persoas que levaban horas loitando por sobrevivir. A ONU afirma que o número de desaparecidos podería alcanzar os 50.000, xa que aínda seguen atopando xente entre os cascallos. Jálame, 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 escúchame, jálame. Iso, os que teñen a sorte de atopar a familiares con vida, outros non puideron. Me entró una crisis de nervios y enseguida pregunté por mi familia, por mi hija, por mi mujer. Vino y me llamaba papi, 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 pero la mamá nunca llamaba, nunca habló. Agora os traballos céntranse tamén en axudar aos que perderon todo. Primero que todo, ayuda. Muchas personas quedamos sin hogar, desempleadas porque no tenemos ni a dónde ir. De mi vivienda nos mandaron a desalojar porque no está apto para vivir. Y bueno, aquí estamos, como quien dice, sobreviviendo. Porque entre os cascallos e tamén nos campamentos atopamos moitas historias humanas, xente que das grazas por seguir con vida. Le damos gracias a Dios porque estamos aquí, pero para allá y para allá. Y los familiares, y los que están aquí no consiguen a sus hijos que llegan aquí. Unha catástrofe que deixa tamén unha imaxe positiva, a dos voluntarios. Lo que pasó es bastante devastador y bueno, nos encontramos con el corazón hecho pedazo, hermano, ¿sabes? Encontrando solamente pertenencias, papeles y cosas así, con la esperanza de bueno, conseguirlo, así sea como te digo, con vida, sin vida, pero estamos en la búsqueda, hermano. Polo momento, o goberno venezolano decidiu pechar a Guaira por motivos sanitarios e de seguridade nunhas horas onde todo o mundo bota unha man para atopar o maior número de superviventes posible. Pois precisamente Delcy Rodríguez, a presidenta venezolana, reuniu nas últimas horas a todos os vicepresidentes do seu goberno para traballar tamén na recuperación dos servizos de luz e auga, un dos estados máis afectados nese da Guaira. A prioridade segue ser atopar superviventes. Y lo más importante, lo más estratégico, como hemos dicho desde el primer minuto, es el proceso de rescate de las personas que aún están con vida. Es nuestra prioridad. E Galicia desplazou a Venezuela un equipo para colaborar na resposta a estes terremotos. O dispositivo está integrado por 6 bombeiros e 2 técnicos de emerxencias sanitarias. Este dispositivo galego de rescatadores especializados ten capacidade para realizar, entre outros traballos, labores de corte e perforación, control de atmósferas, rescate tamén con cordas ou busca técnica e xa participou en anteriores emerxencias internacionais, como os terremotos de Turquía e as inundacións de Libia. Polo momento están a esperar de partir na Terminal 4 en Madrid. Xa temos o material embarcado, o noso caso Briegal, o que levamos é material lixeiro para unha búsqueda rápida nas primeiras 72 horas, que será o objetivo. Material de movimento de cargas, de perforación, de corte e os cans, que son o máis importante, como podedes ver aí detrás, son dos cans que vai a compartir con nos as primeiras horas de búsqueda e o que faga falla. Nunhas horas chegarán eses efectivos galegos ao terreo, mentres ali vanse a topar con membros de case unha vintena de países ofrecendo axuda humanitaria. Entre eles están países lindeiros como a Colombia ou o Salvador, tamén as grandes potencias como China e os Estados Unidos e varios estados da Unión Europea, como poden ser Italia, Francia ou tamén Alemaña. O país caribeño tamén vai precisar moitos cartos para a reconstrucción. Algunhas estimacións apuntan a unha contía de 10.000 millóns de euros. Mentres, aquí en Galicia tamén se suceden as mostras de solidariedade. Riazor converteuse nun punto de recollida para enviar axuda a Venezuela. Hoxe estarán ata 6 da tarde e mañá de 10 a 3. A Federación Venezolana de Galicia tamén coordina recollidas nos seus establecementos. Solicitan especialmente cueiros, medicamentos de primeira necesidade como antibióticos, analxésicos, tratamentos para enfermidades respiratorias e cardiovasculares, ademais de material de primeiros auxilios como luvas, gasas, alcohol ou apósitos. Tamén roupa en bo estado e alimentos non perecederos.
Ben, cambiamos de asunto completamente. Na política nacional, o Partido Socialista celebra hoxe un comité federal enmarcado nas investigacións e condenas xudiciais que afectan os socialistas. Sánchez segue sen facer autocrítica e Paje mantense como único que pide en público un adianto electoral. A condena a Ábalos, a investigación polas xoias de Zapatero, o xuizo e as medidas cautelares a Begoña Gómez ou as declaracións polo caso Leire Díez. Era o complicado panorama baixo que se reunía este sábado o PSOE, pero non houbo sorpresas. Hemos sido contundentes desde el principio. Propusimos hace un año 13 reformas que nos comprometimos a impulsar y que han sido completadas en menos de un año. Ausencia de autocrítica de Sánchez e peche de filas en público da práctica totalidade de dirixentes socialistas. Trasladarle nuestro apoyo, lógicamente, al secretario general, pero sobre todo al proyecto progresista que está liderando. Los socialistas asturianos confiamos en el presidente del Gobierno. El apoyo al Gobierno, a la continuidad de la tarea del Gobierno, a la Ejecutiva y desde luego a Pedro Sánchez. Por supuesto, apoyar al presidente del Gobierno y al Gobierno de España. A única voz crítica, a de Paje. Alguien tiene que tener algo que decir, alguna responsabilidad, algo habremos hecho mal. España entera se pregunta solamente cuándo. Pero o presidente do Goberno insiste. La pregunta no es si debemos continuar o no. La pregunta es cómo no vamos a continuar. Presentar los presupuestos en 2026 y elecciones en 2027. Celebraránse, iso sí, nunha data distintas municipais. O secretario xeral do PSDG sumouse o apoio a Sánchez, recordando a súa bagaxe xudicial. Eu sei ben o que significa verse sinalado inxustamente, pasar anos defendéndose de acusacións que acaban quedando en nada. Por iso creo que debemos defender sempre a presunción de inocencia e non ser inxenuos ante determinadas operacións de desgaste político. E, mentres tanto, Feijóo lamenta que o PSOE e os seus socios sigan aplaudindo a Sánchez ate os casos de corrupción. O líder do PP critica que o presidente do Goberno non convoque eleccións a pesar de que o pide a maioría do Congreso. ¿Qué ha hecho el Comité Federal del Partido Socialista? ¿Volver a aplaudirle como en el Congreso? ¿Y qué aplauden exactamente? ¿Aplauden gobernar contra la mayoría del Congreso de los Diputados? Vaya izquierda esta que ahora traga con la corrupción, con la insumisión y aún encima lo aplauden. ¡Qué vergüenza! Neste Comité Federal, Sánchez puxo en riba da mesa a posibilidade de que no Consello de Ministros do luns se valore a prórroga de algunhas axudas anticrise, entre elas está a rebaixa do IVA nos combustibles. Haberá que agardar. Polo momento, a realidade é que o prezo dos carburantes segue sendo alto e moitos van á procura das gasolineiras baratas. Segundo OCU, recargar neste tipo de estacións axuda a forrar 300 euros ao ano. Cómpretelo en conta, porque esta é a derradeira fin de semana, se nada muda o luns, en que se aplica ese desconto nos carburantes. Raquel Gandoi. Non temos a nosa compañera Raquel Gandoi, pero imos ver como vai ser esta fin de semana. Como dicimos, podería ser a derradeira con estes descontos nos carburantes. Pedimos disculpas, non podíamos ver esta información. Como lles dicimos, esta podería ser a derradeira fin de semana con ese desconto no IVA dos carburantes, se nada muda o luns, con esa proposta no Consello de Ministros de que continúen as medidas anticrise que anunciaba no Comité Federal Pedro Sánchez. Ben, volvemos a Galicia, porque o sector forestal conta en Galicia con máis de 3.000 empresas e case 20.000 traballadores. A Xunta acaba de aprobar un plan de 114 millóns de euros para consolidar a nosa comunidade como referente internacional da industria da madeira. Alfonso Rueda reuniuse coas empresas de Serradoiros para informarlles das medidas dese plan. O presidente analizou co sector obxectivos nos que poden colaborar, como impulsar o uso da madeira na construción de obra pública ou incorporar máis avances tecnolóxicos na industria forestal. E xa se concederon 129 axudas para a adquisición de vivenda protexida, esgotando todo o orzamento destinado para elas. Os fogares situados nas 7 grandes cidades poden acadar subvencións de ata 20.000 euros para os menores de 36 anos. Precisamente a conselleira de Vivenda, María Martínez Allegue, estivo hoxe na Coruña, onde mantivo un encontro con persoas beneficiarias destas achegas. A cidade que acadou máis concesións, un total de 69. A Allegue subliñou tamén o compromiso da Xunta coas máis novos para facilitarlles o acceso a un fogar e puxo en valor a nova reserva
do 30% das vivendas públicas destinadas a compra para persoas de entre 36 e 45 anos con fillos, o 25% para menores de 36. Lembrou que a Xunta tamén segue a esperar a recibir os fondos do Plan Estatal de Vivenda necesarios para a convocatoria de novas liñas de axuda. Queremos axudar a compra de vivenda porque sabemos que non sempre é sinxelo. Neste sentido, quero dicir e quero recordar que tanto dende o Parlamento como dende o Executivo galego solicitamos ao Goberno Central que o IVA da vivenda protexida ou igual que a da vivenda pública se rebaixe ata un 4% porque temos que pôr todo en riba da mesa para facilitar a compra de vivenda. Compré un billete de tren para venir a Coruña, pero no sabía que tengo que bajar y después coger un bus. Primeira fin de semana sen conexión ferroviaria coa Coruña debido ás obras na estación intermodal. Renfe dispuxo un plan alternativo de transporte en autobús. Está previsto que se recupere a normalidade o sábado 11 de xullo. A nova fase das obras na estación intermodal da Coruña suspendeu o tráfico ferroviario con saída e destino da cidade. Os viaxeiros seguen chegando e saindo da estación temporal, pero a bordo de autobuses. Saín de Vigo e collín o tren ata Santiago porque onten chegoume un mensaxe da Renfe dicindo que o traxecto entre Santiago e Coruña está de obras, entón puxeron buses para chegar ata aquí. Compré un billete de tren para venir a Coruña, pero no sabía que tengo que bajar y después coger un bus. Pero todo salió bien porque había un montón de trabajadores mostrando dónde ir y cómo ir, así que no quejo mucho. Bien. Al entrar sí que escuché algo, pero no di cuenta y después vino una trabajadora y nos contó lo que tenemos que hacer y luego cuando bajamos ahí había otro trabajador. Sí. Chegaron a Coruña desde Ourense e Vigo tras facer transbordo en Santiago. En xeral din que foi rápido, que estaba ben organizado e que non lle supuxo molestias, aunque a viaxe dura máis. Santiago o transbordo foi máis ou menos rápido. De feito chegamos antes porque íamos chegar ás 10:10 e chegamos ás 9:50, o sea que nese sentido ben, pero fastidia bastante. Sobre todo porque son obras muy prolongadas. El trayecto fue un poco largo porque es una hora de camino. Yo a mí no me quedo otra porque trabajo aquí en Coruña y tengo que venir todos los días. Renfe aconsella consultar os horarios actualizados e permite cambiar ou anular os billetes sen custo. Está previsto reabrir a estación o sábado 11 de xullo, pero as obras continuarán e afectarán os horarios de algúns servizos. Deixamos atrás as alertas, pero ven unha fin de semana de altas temperaturas en Galicia, aínda que non tan altas como a pasada. Un tempo de verán que en moitas localidades deixará máis de 30 graus nas horas centrais do día, sobre todo nas zonas do interior. Tempo que invita a acudir aos areais, pasear e gozar dun tempo solleiro que se vai manter ao longo de toda a semana. Ben, cambiamos de asunto. Os avisos por risco de incendio mantéñense activos en toda España. Protección Civil insta a extremar a precaución. De momento, o foco máis importante segue avanzando en Tamarite, en Huesca, na zona da franxa entre Aragón e Cataluña. Supera xa as 4.000 hectáreas queimadas. E continuamos tamén con máis informacións, porque o sector pirotécnico vende a anunciar que denunciará e pedirá compensacións económicas aos que cancelen contratos de xeito unilateral. O detonante foi o cuestionamento de algúns concellos a usar fogos ou foguetes nos festexos para reducir o risco de incendio ou evitar as molestias por ruído. O uso de fogos ou foguetes nas festas está no centro da polémica despois de que algúns concellos cuestionaran a súa utilización aludindo ao perigo de incendios ou a molestias polo ruído. O Concello de Padrón emitiu un bando no que se anunciaba que se deixaría de usar a pirotecnia durante os meses de alto risco de incendios xusto despois de que un lume forestal devorara 350 hectáreas na zona hai 15 días. Respecto a que o Concello non queira usar pirotecnia total respeto, decir, non cada un decide como quere programar os seus espectáculos e respecto á recomendación ao resto da poboación, pois eu entendo unha recomendación do uso responsable como en todos os eidos da vida, pero restringir unha actividade onde no Concello de Padrón pois hai tradición de pirotecnia nas súas festas, pois non somos quen de entendelo. Tamén o Concello de Vilagarcía de Arousa está a estudar a reducción da pirotecnia nas festas polas molestias do ruído a persoas e animais. Por estas actuacións dentro do sector pirotécnico anunciaron que denunciarán e pedirán compensacións aos que cancelen de xeito unilateral os contratos asinados. Unha cousa é que un Concello recomende
e outra cousa é que a poboación lle faga caso ou non lle faga caso. Entón, esa é a primeira parte. En función do perxuicio que se poda ocasionar, pois está en riba da mesa o de tomar medidas de responsabilidade patrimonial da administración polo dano a un sector que cumpla a regulamentación vixente. En Padrón, onde se anunciou a renuncia a usar foguetes nos festechos, a opinión amosase dividida. Festa sin bombas xa non é festa. A ver, eu comprendo que cas festas, ca xente, eu esa parte tamén a comprendo, pero que é o primeiro? Non me parece ben, porque todo o mundo ten que ganar un peso. E os fogueteiros viven deso. Porque pode provocar incendios, mas non teño gana de tanto ruido. Segundo datos do sector, en Galicia hai 15 empresas dedicadas á pirotecnia que aglutinan 200 traballadores e que facturan uns 4 millóns de euros anuais. E atendan agora estas imaxes, un camión que levaba vehículos eléctricos ardeu cando circulaba pola A52, a altura de Cualedro. O incendio comezou alrededor do mediodía por causas que aínda se descoñecen. Transportaba 6 vehículos eléctricos, 4 arderon por completo e os outros 2 quedaron afectados polas altas temperaturas. A cabeza tractora non se viu afectada polo lume e o condutor puido saír polo seu propio pé. Na extinción das lapas traballaron os bombeiros de Verín e tamén foron desplazados operarios de Protección Civil e da Garda Civil de Tráfico. En agosto de 2024, un home empotrou o seu coche ata en 2 ocasións contra un bar. Sucedeu no barrio dos Mallos da Coruña. Supostamente pretendía levar por diante un home co que se pelexara antes. Agora, a Fiscalía pide para él 29 anos de cárcere por 5 delitos de homicidio en grau de tentativa, condución con manifesto de desprezo pola vida dos demais e lesións. No bar estaban aquela noite unhas 10 persoas. E novo crime machista. Unha muller morreu en Sevilla despois de ser acoitelada presuntamente pola súa exparella. Aconteceu de madrugada na localidade de Mairena de Aljarafe. Foi o berro de auxilio do fillo menor da parella o que alertou os veciños que avisaron a emerxencias. Cando chegaron os sanitarios só puideron declarar o falecemento da muller de 44 anos. O seu presunto agresor permanece hospitalizado en estado grave polas feridas que se provocou así mesmo cun coitelo. Unha morte que leva a 25 as víctimas de violencia de xénero en España no que vai deste 2026. Bajo el chavalito, auxilio, auxilio, mi papá está apuñalando a mi mamá, mi papá está apuñalando a mi mamá. Digo, ¿cómo va a ser esto, verdad? No sé qué. Estábamos aquí, llamamos a la policía, otro vecino se asomó, el vecino de la puerta enfrente se metió en la casa, cogió al niño y lo metió en su casa, ¿sabes? Llegó la policía y vio lo ocurrido. Estaba la mujer allí muerta y el hombre tirado también. El hombre lo sacaron vivo, vamos. E revertiuse a tendencia a baixa da natalidade en Galicia. O ano pasado, e por primeira vez en 17 anos, incrementouse o número de nacementos na nosa comunidade. Iria Soengas. Sí, en 2025 a natalidade incrementouse en Galicia nun 1,54% con respecto do ano anterior, cun total de 13.556 nacementos. É o primeiro aumento que se rexistra en 17 anos, un dato que apunta que se están a estabilizar os nacementos na nosa comunidade e que tamén se poderían revertir as malas previsións demográficas de hai unha década. Aquí, Artai, este meniño, é un deses novos galegos que están a contribuir a mudar a tendencia demográfica que ademais naceu nun dos poucos concellos odoroso que teñen un saldo vexetativo positivo, isto é, que hai máis nacementos ca defuncións. O ano 2025 marcou un fito na demografía galega. Por vez primeira en 17 anos rexistrouse un incremento da natalidade. En concreto, medrou un 1,54% con respecto do ano anterior. Os novos datos do Instituto Galego de Estadística e os nacementos comezan a medrar. Co cal deixamos de ter esa tendencia descendente e comezamos a repuntar. O ano pasado naceron algo máis de 13.550 bebés, un dato que apunta a que estamos a revertir as malas proxeccións demográficas de hai unha década e que demostra tamén o éxito de políticas autonómicas de apoio ás familias como a gratuidade das escolas infantís ou a tarxeta Benvida, políticas que se complementan coas que poñen en marcha os concellos. Pues temos programas de conciliación moi completos, temos todas as actividades centradas nos nenos, temos incluso as obras tamén, pues como esta plaza que estamos facendo hoxe a entrevista, pues con espacios abertos para que os nenos poidan xogar, pues centrados moito neles. Odoroso é un dos poucos concellos galegos que teñen saldo vexetativo positivo ou que o mesmo hai máis nacementos ca defuncións. Artai, un dos seus novos veciños, seus pais aseguran que malia as axudas aínda hai que pensar moito antes de tomar a decisión. Hai que pensalo moito porque é un gasto, pero bueno,
tamén é unha alegría, non? Obviamente. Conciliar non está fácil, sobre todo traballando os dous, pero bueno, aquí no Concello a verdade é que temos bastantes alternativas. Eu coa pequena teño bons días, que no que pode entrar antes a desayunar, está o comedor. Bueno, sempre son axudas, así como... Este incremento da natalidade é un dos factores que contribúen a que a comunidade estea a gañar poboación. De feito, os últimos datos do INE melloran as previsións e deixan a cifra máis elevada de poboación nos últimos 11 anos, 2,73 millóns de habitantes. A Asociación Érguete de Axuda á Drogodependencia atendeu o ano pasado case 7.500 persoas. Alfonso Rueda reuniuse con representantes da entidade para agradecerlle o labor que fan na inclusión social dos afectados e no acompañamento ás súas familias. O presidente comprometeulles o apoio da Xunta ás entidades que traballan na prevención das condutas aditivas. O Goberno galego colabora con Érguete en diversos programas para a integración social das persoas drogodependentes. E agora imos ir de tendas, porque seguro que moitos de vostedes estaban agardando por este momento. A primeira fin de semana de rebaixas. É certo que dende hai días os descontos estaban nas webs, pero moitos prefiren tocar e ver na propia tenda. Andrea Otero, ti estás nun centro comercial, houbo moito movimento durante a mañá de hoxe? Pois, David, moito movimento vemos xa nestes centros comerciais nesta primeira fin de semana de rebaixas, porque a xente está aproveitando eses descontos que poden chegar perfectamente ata o 70% para mercar sobre todo moda, roupa e calzado de cara a este verán, pero a xente tamén lle interesan moito a cosmética e tamén a tecnoloxía. Como comentabas, a tenda física segue sendo para a maioría da xente a súa primeira opción. Poden ver o produto, probalo e logo decidir se o mercan ou non, pero que as marcas cada ano é máis habitual que adianten eses descontos na súa páxina web. Só a través de internet os españois está previsto que para estas rebaixas gastemos unha media de 270 euros, o que supón un 3% máis que o ano pasado. Primeira fin de semana de rebaixas, aínda que oficialmente comezan o 1 de xullo, a maioría das grandes cadeas e marcas adiantan os descontos para adaptáranse aos hábitos de consumo. Os primeiros comezaron online e desde este xoves tamén nas tendas físicas. As previsións apuntan a que a roupa e o calzado volverán liderar as vendas durante esta campaña. Compramos 2 pares de sandalias, algunhas cousas no normal, pouco máis por agora, non nos dou tempo. Hai uns bikinis tamén. Comprar roupa para verano, algún pantalón corto, algún bañador, cosas así para usar ahora durante esta temporada. A verdade que quero aproveitar un pouco as rebaixas de verao para comprar algo de roupa que me fai falta, pantalóns cortos. Nas compras en liña destacan os produtos de electrónica, as viaxes e os artigos de saúde e beleza. Agárdase que nesta rebaixa 7 de cada 10 consumidores aproveite os descontos para comprar algún artigo. 400 euros. En ropa e en alguna cosita media mar tamén. 200 ou así. Con eso ainda podes comprar. Alrededor de 50 euros, miraré a ver. Pues espero que no mucho, la verdad. No lo sé. Espero que mucho no. O gasto medio previsto nas tendas físicas é de alrededor de 110 euros e uns 270 nas compras por internet, un 3% máis que no verán anterior. Recuperamos neste momento información sobre o custe dos carburantes que lles queríamos amosar antes. Este é a derradeira fin de semana, se nada muda o luns no Consello de Ministros, en que se aplica o desconto no IBE dos carburantes. Raquel Gandoi ten máis datos. As medidas de bonificación, ese desconto do IBE do gasóleo máis da gasolina do 21 ao 10%, rematan o 30 de xuño logo de máis de 3 meses en vigor. E aínda que dar prezos exactos nos combustibles é imposible porque son moi volátiles, dende a Confederación Española de Estacións de Servizo falan dunha suba da gasolina en torno aos 29 céntimos por litro e 22 no caso do diésel. Sendo así, encher o depósito duns 55 litros a partir deste martes vai ser entre 12 e 16 euros máis caro. E hai de todo entre os usuarios, os que non o sabían e os que sí que están ao tanto que nos contan que van encher o depósito antes do 1 de xullo. Movemento a mañá nesta estación de servizo do centro de Vigo. Esta é a derradeira fin de semana en que os usuarios pagarán un 11% menos de IBE no combustible, xa que o martes, o 30 de xuño, finalizan as medidas gubernamentais de bonificacións aplicadas á gasolina e ao diésel. Encher un depósito medio de 55 litros o mércores podería valer ata 16 euros máis que este sábado.
lo que nos faltaba. Genial. Como ya está la vida tan barata y está todo tan maravilloso, pues nada, muy bien. Yo antes pagaba como 60 euros y ahora pago por encima de 70 y muchos. Depende de cómo tenga el depósito, si más lleno o más vacío. La verdad es que no tiene justificación los impuestos que pagamos con el diésel, con la gasolina, vaya. Eu fago unha pregunta, o petróleo a que precio se puxo? E a que precio volve a estar agora? Que pasa? Que pasa cos petroleras? Son intocables. Iso que é un atraco porque baixa o petróleo, non lo baixan dentro de 15 días. Sube ao día siguiente xa non suben, o sea que é un negocio de todos eles, todos xuntos. A gasolina creo que eu considero un ben de primeira necesidade, aparte do alimento, entonces debería estar un pouco máis asequible. No me voy todavía de vacaciones, pero lógicamente si me fuese haría eso, el llenar el depósito antes de que acabase la bonificación. Porque se as medidas deseñadas para paliar o impacto económico da guerra en Oriente Próximo non se prorrogan, o 1 de xullo, que é o primeiro día da operación saída deste verán, a fiscalidade dos carburantes volverá a cifra preguerra, o IBE do 21%. Pendentes do que poida acontecer ese Consello de Ministros do luns, mentres tanto xa viamos que moitos aproveitan para encher os seus depósitos. Cambiamos de asunto agora completamente, ímonos de festa, porque Friol celebra hoxe a terceira edición das Olimpíadas Rurais. Nesta competición máis desenfadada que a deportiva, pódense ver modalidades como a cesta vai, piola e as carreiras de sacos. O humor e as gañas de pasalo ben son esenciais para participar. Dende as 10 da mañá, Cesta Vai ocupa unha das rúas principais de Friol, un concello no que a súa poboación incrementase esta fin de semana case nun 15%, coa chegada das 500 persoas que participan e compiten nestas Olimpíadas. Recuperamos un pouquiño eses xogos que ao mellor nós xa non xogamos tanto, os nosos fillos menos aínda, e recuperar un pouquiño esas actividades. Participan 20 equipos con 20 xogadores cada un. Bueno, nosotros somos aquí un equipo de Friol, dun pueblo que se chama Guldriz. Vimos porque é unha gran festa, ben vedes que, bueno, un ambiente estupendo entre os equipos, compañerismo, xa se ve a noite na festa, todos os equipos xuntos, bailando aí hasta as tantas da mañá, e despois as probas durante todo o día, unha maravilla. Viñemos o primeiro ano así de improvisto e pasámolo tan ben, foi unha cousa tan anecdótica, fixemos amistad, divertímonos tanto que nos decidimos a volver. Billarda, piola e carreiras de saco son algunhas das modalidades. Nunca importa gañar, senón compartir. Divertirse con toda a xente que está aquí e o borrollo e a mente que hai, cas tarangas e todo o xogo. Bueno, moi bo ambiente, axudounos o tempo e maravilla. As Olimpíadas prolónganse ata o domingo pola tarde coa entrega de premios e un concerto da Indirixible. 26. Vai para... Pois así é Paloma, a espectacular candidata de Ourense, proclamouse gañadora do concurso Miss Vaca 2026. Unha planta inmellorable e o apoio dos votos, Paloma logrou superar as súas duras rivais das provincias da Coruña, Lugo e Pontevedra. Ourense volve a presumir de orgullo rural grazas a esta nova soberana, que xa forma parte da historia da nosa televisión. Aí estamos, xente ourensán. E cando pasan das 3 da tarde, imos agora cos compañeiros do Tarde Piaches, que ademais hoxe vanos falar de gandeiros. Moi boa, Silvia. Pois sí, David, a verdade é que non podemos sintetizar 4 horas de programa porque xa sabes que está de as 4 da tarde ata as 8, pero sí que poderíamos decir que efectivamente queremos moito os nosos gandeiros, queremos moito o noso agro e hoxe falaremos desa gandería de onte, de Antonte e as diferencias coa que temos hoxe en día, que está chea de innovación tecnolóxica, que xa comenzan unhas novas xeracións. Pois imagínate, un neniño de 9 anos que é o campeón de manexar o porco celta. Bueno, pois de todo iso e moitísimas máis cousas falaremos en Tarde Piaches. Non esquezan, puntuais. Grazas, Silvia. Despois do tempo, aí estaremos. A Corporación de Camariñas nomeou o locutor Marcial Mouzo, fillo predilecto do municipio. Un recoñecemento co que distingue a súa traxectoria e vinculación coa localidade. Marcial é un dos camariñáns máis ilustres e queridos. A súa voz acompañou a milleiros de galegos e galegas durante décadas nesta casa, nas madrugadas da Radio Galega. Que os nomeamentos
E a música seguirá soando con forza. Hoxe, segunda xornada do Galicia Fest no Porto de Vigo. Taburete, Lori Meyers, pero tamén Álvaro de Luna, unha das voces máis populares do pop español, ou o DJ e produtor Juan Magán porán a banda sonora a outra noite de verán e festivais.